O acto organizado polo BNG en apoio ao alcalde de Ribeira tras a presentación da moción de censura superou todas as expectativas, tanto que a pesar de estar programado no recibidor do auditorio tivo que celebrarse no salón principal ante a masiva afluencia de xente. Centos de ribeirenses, pero tamén compañeiros de filas de toda a comarca, arrouparon a Luís Pérez Barral avalando así a súa xestión durante estes 2 anos á fronte do Concello de Ribeira. Defender a dignidade de todo un concello que ven avalando as políticas que se estaban facendo até o momento actual, até agora, e queremos dicir pois, que non se van a sair coa súa. Ribeira é digna e a veciñanza tamén sabe que vai a contar co noso apoio incondicional alá onde sexa necesario, non? Víamos as loitas da sanidade, da educación e sempre contaron co noso aval. Os feitos avalan a nosa xestión non só porque a xente está contenta co que estábamos facendo, senón que os feitos que acontecían esta última semana e ao longo destes 2 últimos anos, pois veñen a dicir que Ribeira tiña un goberno á altura das demandas da veciñanza. A voceira nacional do BNG volveu cualificar a moción de censura como un acto vergoñento, froito do pánico do PP ante un goberno que funcionaba. Por isto, vaticinou que Pérez Barral volverá a ser alcalde de Ribeira tras as municipais de 2027. Pois está sendo un día moi emocionante, onde vemos claramente como o pobo de Ribeira se polca co seu alcalde ante unha moción de censura bochornosa, unha moción con intereses escuros e que quere pechar a transformación e o avance de Ribeira. E desde o BNG pois vamos a seguir traballando para que esa ventá que se abriu nas pasadas eleccións teña moita máis forza nas próximas eleccións municipais. Hoxe temos un gran alcalde en Ribeira e estou convencida que en 2027 os veciños e veciñas van a apostar con toda rotundidade e claridade porque Luís Pérez Barral sexa o seu alcalde, que está demostrando que se pode gobernar de outra maneira, que está poñendo Ribeira no mapa e que está demostrando ademais que outra Ribeira é posible e que hai unha forma honesta de facer política. Durante o acto, o alcalde non puido ocultar a súa emoción ante o gran apoio recibido. Foron constantes os aplausos e vítores tanto para el como para o seu equipo de goberno, incluídos os concelleiros Juan Luís Furones e Tania Redondo, que abandonaron o PBBI e non apoiaran a moción de censura. Pola contra, escoitáronse berros do público contra o líder desta formación. Baixo a consigna de Ribeira non se vende, instaron a Vicente Mariño a escoitar a cidadanía.